Pois bueno, pois boas tardes a todas e a todos. Enfrontamos a segunda parte da xornada de hoxe que de algún xeito esta palestra que imos partillar sobre Emilia Pardo Bazán, a lingua, a sociedade e o propio país Galicia, non? Na súa ideoloxía. Creo que, bueno, a Estación de Pensamento do Consello da Cultura Galega quere, de alguma maneira, intentar facer unha aportación adicional ao pluralismo neste ano do centenario, non? O pluralismo, como foi a primeira parte do debate, é dicir, que se poida falar absolutamente de todo e que poidamos sacar, pois, cousas, bueno, pois, absolutamente, é dicir, en xeral, non? Sobre a obra de dona Emilia, neste caso. É dicir, a mí me gustaría, antes de presentar aos relatores, apuntar dúas cuestións al respecto do que se dixo antes, un pouco enlazándose, que de alguma maneira estamos todos conectados. Eu estou de acordo con Pilar García Negro, é dicir, Craig Patterson non é un especialista de castelao, é un traductor ao inglés, o primeiro traductor inglés da obra, e como precisamente estou personalmente, bueno, das persoas recoñecidas nesa traducción, teño que decir que estes artigos, María, no 2014 hai 2 artigos, no segundo manifesta Craig a absoluta convicción de que os negros estaban a vivir unha situación absolutamente desigualitaria en Estados Unidos. Isto di Craig de Castelao no 38-39, non? E en cuestión do antisemitismo, e eu creo que non compre, pensemos incluso na lista de Schindler, non? Todos os operadores militares e políticos da Segunda Guerra Mundial, incluso no ano 46, pensemos en Éxodus, non? No barco Éxodus e toda a historia de Éxodus. É dicir, o antisemitismo era unha cuestión que estaba absolutamente generalizada, creo, pero bueno, en fin, digo un pouco por contextualizar, porque sempre que falamos deste tipo de referencias, e eu aparte tamén digo unha cousa, eu tamén chamo a atención sobre o hipercriticismo. Eu creo que compre mirar e facer moita autocrítica, pero eu non vexo que outros países estean constantemente, non, revisando pois un pouco pois os alicerces un pouco da súa cuestión nacional. Outro asunto, antes de que presente os relatores, chamar a atención de que pouco despois da morte de Rosalía, que eu creo que xa analizarán os dous relatores, en 1885 hai unha importantísima conferencia na Coruña, no Circo de Artesanos, os 3 meses onde Emilia Pardo Bazán coincide con Castelar e fai un análise. Eu creo que isto xa se vai, un análise que é moi significativa de como ela entende o galego, a sociedade galega e a lingua e o propio país. En fin, empezamos presentando a Elena Miguélez, que vai falar primeira. Elena Miguélez é catedrática de Estudos Hispánicos na Universidade de Bangor, en Gales, directora tamén do Centro de Estudos Galegos en Gales, de longa tradición, que se estableceu xa na Universidade do ano 2006. Ten publicado sobre Emilia Pardo Bazán nos volumes Approaching the Teaching of Emilia Pardo Bazán, no 2017 Modern Language Association, e The Routledge Companion to 19th Century Spain, moi recente, do ano 2020, editado pola profesora Elisa López Martí. Os seus estudos sobre Pardo Bazán céntranse nas perspectivas postcolonial e transatlántica. A súa publicación máis recente estuda as tensións centro-periferia, é dicir, Madrid con Galicia como entendida como provincia, non? Que algúns autores entenden que era a idea que tiña Emilia Pardo Bazán sobre Galicia, nos proxectos intelectuais de Benito Viceto, do precursor Benito Viceto, de don Manuel Murguía e de dona Emilia Pardo Bazán. Xa fago a presentación, aínda que logo falará despois. Xosé Antón Fraga Vázquez é doutor en Bioloxía e diplomado en Historia das Ciencias, exerceu como catedrático de Bioloxía e Xeoloxía no Instituto de Ensino Secundario Monelos da Coruña, foi director dos Museos Científicos Coruñeses, que é un proxecto importantísimo a nivel científico en Galicia no período 2008-2011. Foi director do Álbum da Ciencia deste Consello da Cultura Galega dende a súa fundación en 2011 até o ano 2020, até o ano pasado. É académico correspondente da Real Academia Galega desde o 2012, membro do Comité Científico da Reserva da Biosfera das Mariñas Terras do Mandeo. Colabora co Xornal La Opinión da Coruña coa publicación de episodios de cultura científica. Realmente eu sempre digo que Xosé Antón Fraga é quizá o divulgador científico máis importante, ou dos máis importantes e senlleiros que temos en Galicia xunto con outros varios, e que é moi importante que a xente que estamos un poquinho máis nunha cultura máis xurídica, económica ou de ciencias, ou de letras,
pois podamos achegarnos a esa divulgación que é fundamental. É numerario do Instituto José Cornelio de Estudios Coruñeses de 2007, dirixiuno entre o 2016 e 2020, sinto a honra de partillar con el esa membresía no Instituto José Cornide de Estudios Coruñeses. Impartiu diversos cursos de doutoramento nas universidades de Coruña, Santiago e Vigo, e coordinou o grupo de traballo de Historia das Ciencias, unha vez máis a cuestión da divulgación científica e das técnicas do Seminario de Estudios Galegos, e forma parte do Consello Editorial de JUL, revista da Sociedade Española de Historia das Ciencias. En canto a Emilia Pardo Bazán, tratou da escritora na súa tese de doutoramento en 1992 canto participación nos debates ideolóxicos afíns do século XIX, desenvolvendo pues, cuestións conectadas co darwinismo, naturalismo, autonomía da ciencia, relación con religión, etc. Publicou en 2014 unha biografía precisamente no álbum da ciencia deste Consello da Cultura Galega sobre precisamente no ano 2014 sobre Emilia Pardo Bazán, e escribiu o pensamento político da Condesa no número 90 da revista Luces, precisamente ahora no 2021, non? Bueno, este último ano, quizás os últimos 8 10 meses, publicou bastante co gallo do centenario na Opinión, Dos Diario, Infolibre, Praza Pública, varios artigos sobre esta cuestión. Pois moi ben, pois agora a palabra dos relatores, empezando por Elena Miguélez, que nos vai falar dende a Universidade de Bangor, en Gales. Pois moitísimas grazas ás organizadoras, Xoán Antonio Pérez Lema, Mariló Candedo e Carme Adán, polo seu convite a participar nesta xornada para pensarmos Emilia Pardo Bazán. Ficolles moi agradecida e agardo poder achegar unha perspectiva frutífera a reflexión colectiva sobre a autora e sobre os temas que o seu legado, a súa figura suscita no marco galego. Felicítoas tamén por esta iniciativa, pois son da opinión de que é efectivamente moi necesario pensarmos Emilia Pardo Bazán desde a conxuntura que nos ofrece o centenario do seu pasamento e, sobre todo, facéndonos a pregunta de que significan institucional e políticamente a reivindicación do seu feminismo no contexto da Galicia do ano 2021. Con isto coloco a primeira aclaración sobre as ideas que pretendo desenvolver nesta xornada de debate. Isto é que, bueno, o que proporei aquí quere subliñar que compre unha maior reflexión analítica, se cadra, sobre a dimensión e implicacións institucionais dos debates académicos que están a ter lugar sobre Emilia Pardo Bazán na Galiza do ano 2021. Isto non quere dicir, nin moito menos, que os debates académicos non sexan cruciais para o que estamos a dirimir. O traballo académico é o que convencionalmente pode e debe traballar desde o arquivo, desde o coñecemento pormenorizado das fontes primarias e de fontes críticas secundarias especializadas, mas o que eu gostaría de apuntar hoxe é que no caso do proceso actual de institucionalización cultural do legado de Emilia Pardo Bazán na Galiza, estás a darse callar unha hiperelaboración do debate académico, se foi ou non feminista, por exemplo, e que evidencias arquivísticas, biográficas temos para así o soster, en detrimento dunha reflexión analítica do que está en xogo no actual proceso de institucionalización cultural en chave galega da figura e obra pardobazanianas. Achegármonos a Emilia Pardo Bazán deste xeito pareceme relevante en primeira instancia porque ela foi unha esforzada pensadora e ideóloga do feito institucional, do concepto de institución cultural e tamén da literatura como institución. Participou activamente nos debates chave relacionados coa institucionalización da cultura do seu tempo, nos que se incluían cuestións como, por exemplo, a secularización da cultura, o lugar da literatura na sociedade, o papel histórico do que podería ser unha lingua nacional na conformación da institución literaria, a codificación de tal lingua nacional,
a orientación dunha particular cultura, quer cara o seu acervo tradicional, folclore, religión, etc., quer cara modelos fornecidos pola modernidade, o cosmopolitismo, e finalmente o lugar do individuo na sociedade, que foi unha cuestión que, sen lugar a dúbida, ela declinou como muller. Por suposto, a literatura ten sido percibida como unha institución, isto é, como unha actividade social, obxectificável, que opera en base a funcións e valores establecidos, creando sistemas de legitimización e intercambios de capital material e simbólicos, pois desde a antigüidade clásica, non? Mas o contexto histórico no que Emilia Pardo Bazán participou nos debates sobre os procesos de institucionalización da cultura na Galiza e en España coincide coa particular circunstancia histórica da emerxencia dos nacionalismos emancipadores periféricos, digamos, dentro de España a finais do século XIX, e, por tanto, coa emerxencia dun conflicto ideolóxico que aínda pervive até o día de hoxe, unindo o momento pardo-bazaniano co noso. Foi este un proceso que virou arredor dunha pregunta de primeira índole, que serviu para perturbar, case para interromper, o propio proceso de institucionalización da literatura nacional española en todo o territorio do Estado-nación moderno, non? Que é o que se pretende. A pregunta non é outra que a seguinte: poden linguas distintas do castelán servir como vehículos literarios de pleno dereito e erixir a súa propia institucionalidade cultural dentro da España moderna? Esta era a pregunta clave naquel entón. En relación á cuestión da lingua, por descontado, dirimíanse debates paralelos tamén de primeira orde para a sociedade do tempo, por exemplo, pois o status do escritor, a existencia ou non dunha comunidade lectora, a relación da literatura co lecer, coa educación, co consumo, coa moralidade e, por suposto, a relación da literatura co mercado e, por tanto, coa posibilidade da actividade literaria e intelectual como unha actividade profesionalizada. Emilia Pardo Bazán participou moi activamente nestes debates en relación co emerxente rexionalismo galego de finais do século XIX e foi xa que logo unha ideóloga capital deste movimento. Penso que cometeríamos un erro pensando que polas ideas que manexou como nacionalista española non foi unha ideóloga do rexionalismo galego, foino sen dúbida, e ela interveu de cheo no debate sobre se existía unha cousa que se podía chamar ou que se podería chamar literatura galega, e se isto era así, que trazos debería de ter, en que lingua se debería de escriber e con quais efectos, non? Ela produciu ideoloxía sobre o papel que debería de ter a provincia, a rexión, no proceso que Ortega y Gasset chamaría, logo dela, la afirmación del Estado nacionalizado. Por tanto, Pardo Bazán foi unha ideóloga do que debería de ser o rexionalismo galego e deu a batalla neste senso en todos os ámbitos da súa actividade intelectual. As ideas relacionadas coa visión pardobazaniana a este respecto, por exemplo, que o galego non serve para todos os eidos da produción intelectual, que a identidade galega está marcada por trazos de subalternidade, como sabemos, identidade feminina, pasiva, calada, misteriosa, mas tamén rural, animalizada, remota, profunda, non metropolitana, en definitiva. Tamén que as reclamacións dos nacionalismos periféricos son particularismos cobizosos, que non deberían ter cabida nunha nación política española. Todas estas ideas que son centrais á ideoloxía pardobazaniana sobre o rexionalismo galego, sobre os rexionalismos en xeral na España finisecular, gozan de plena vixencia aínda a día de hoxe e conforman o repositorio
imaxístico da ideoloxía do unionismo radial, con Madrid no centro, que é hexemónica ao espectro político estatal español, non? Dende pois, a extrema dereita até pois, iso que agora chaman a esquerda xacobina. En este senso poderíase dicir que o discurso pardo-bazaniano é unha construción ideolóxica hexemónica mesmo na España contemporánea. No que atinxe a pregunta de se era posible crear unha institucionalidade cultural galega, a contribución de Pardo Bazán a este debate foi a de dar armazón á teoría da subalternidade da identidade galega e, por tanto, do regionalismo galego. Fixo isto de varios xeitos. En primeiro lugar, desde o debate teórico a respecto de se as provincias podían, de feito, ter historia e producir historia. Non? Para os efeitos, dialogou, por exemplo, pois, cun dos tropos primordiais do período, que era a idea da posteridade literaria. Desde Curros a Murguía, pasando por Teodosio Besteiro e, por suposto, Rosalía de Castro, os intelectuais do primeiro nacionalismo cultural galego dramatizaban con frecuencia a subalternidade cultural galega, laiándose do feito de que a Galiza non semellaba ter capacidade para honrar axeitadamente a morte das súas glorias literarias. Ou como dicía o coengo ourensán da Catedral de Salamanca, Camilo Álvarez de Castro, nunha carta que lle escribiu a Murguía en 1865, pois que Galicia era, e cito aquí o coengo, unha madriguera de ingratos. O desleixo co que parecía tratarse na rexión os escritores literarios, tanto en vida como despois da morte, era visto como unha evidencia das disfuncionalidades específicas do emerxente campo cultural galego. Disfuncionalidades entre as que se atopaban tamén a prevalencia de emocións negativas como a envexa e a competición descarnada nos procesos de canonización literaria, ou tamén a ausencia dunha comunidade lectora cohesionada. Na cerna destas preocupacións ficaba unha que era principal. Podíase pasar a historia en contextos marcados por unha institucionalidade cultural precaria como eran os da provincia. A sospeita de que isto non era posíbel aparecía entrelazada pois, coas inquedanzas dos propios intelectuais, poetas do momento, sobre aquela dubidosa promesa de canonización literaria nun contexto de periferia cultural, como era o galego. Por iso, o tratamento que os intelectuais galegos de finais do século XIX daban ao tema da posteridade literaria proxectaba tamén simultaneamente a súa autoconciencia, moitas veces desesperada, da súa propia marxinalidade. Isto é, o feito de que operaban desde un espazo pois desde o cal les iba a ser imposible acceder ao que se podería chamar capitalidade cultural, digamos, non? Mesturando un pouco o concepto de capital simbólico e capitalidade relacionado pois, cos mecanismos para acceder efectivamente a capital simbólico que ten a capital española, Madrid, non? A posición pardo-bazaniana no debate sobre as tensións centro-periferia que viñeron a xerar os particularismos carecía neste punto de ambigüidade. A fama literaria poderíase procurar na provincia, en efecto, como fixera a propia Rosalía de Castro, e mesmo en lingua galega, se algún autor ou autora así o quería, mas isto sempre será, desde a visión pardo-bazaniana, no contexto dunha comunidade cultural, pois, lectora, de imprensa, etc., de segunda categoría. O seu discurso de 1885 con motivo da morte de Rosalía de Castro pois, pode entenderse de feito como unha teorización en contra da posibilidade de que se puidese desde a periferia acceder a ningún tipo de capital cultural que ela pois, vencellaba inevitablemente con Madrid.
O argumento pardobazaniano a respecto da posibilidade de atinxir capital cultural na periferia vai da mao, por descontado, da súa ideoloxía lingüística sobre o galego. Neste punto a min sempre me persuadiu bastante unha hipótese achegada por Joseba Gabilondo a respecto deste asunto, que estuda o galego en Pardo Bazán como unha especie de substrato subxacente estructural que habita, non, como unha especie como de humus básico, mas tamén reprimido, a lingua literaria da autora. É este o sentido no cal Gabilondo, acho eu, describe a súa proposta analítica como postnacional, isto é, no sentido de que vai para alén da metodoloxía estritamente filolóxica que vencella a lingua e nación, non para negala, senón para poder pôr o foco en formas de escritura excesiva, reprimida ou fragmentaria que emerxe, digamos, entre as costuras deste binomio, non? Pois como son, por exemplo, as escrituras do trauma. A perspectiva crítica posnacional, nese sentido, non chama a superar, nin moito menos a cancelar, o conflicto nacional que marca a produción literaria de Pardo Bazán, senón a procurar os diversos xeitos, digamos, non unívocos, nos que o poder se manifesta nesta relación lingua-nación, non? Que é en moitos sentidos a cerna do seu estilo literario. Deste xeito, podemos nos facer a pregunta, desde uns estudos galegos críticos e emancipadores, cal é o lugar do galego na linguaxe literaria pardobazaniana? Para responder a esta pregunta resulta, por exemplo, moi reveladora unha recensión literaria titulada Vides e Rosas, publicada en 1888, sobre a obra do poeta galego Benito Losada. Neste breve texto, Pardo Bazán divaga sobre a cuestión da intraducibilidade de certos aspectos da lingua galega. El gallego, di, con su jugueteo de modismos, diminutivos, giros familiares, palabras expresivas sin equivalencia exacta en el castellano, pierde toda la gracia en las traducciones. O concepto de intraducibilidade, de longa tradición como metáfora filosófica, é tamén unha ideoloxía. A distribución xeolingüística, digamos, do que é accesível, trasladável, a linguaxe do logos universalista, é tamén unha das técnicas para a codificación do arcano, do primitivo, do salvaxe. O intraducível, dinos teóricas do campo das literaturas comparadas e das literaturas do mundo, a chamada world literature, é a marca da autenticidade postcolonial. Calificando a lingua galega como intraducível, malia a semellar estar facendo un canto á súa singularidade, Pardo Bazán está tamén a desligar a lingua galega das transaccións de capital simbólico que ofrecía a modernidade literaria. As novelas e relatos curtos de Pardo Bazán están cheas de palabras ou modismos galegos sen traducir, mais só para certas categorías semánticas. Por exemplo, aparecen sen traducir termos que se refiren á cultura popular galega, da superstición ou do esotérico, palabras como verme, cavilación, meigallo, serpe, que aparecen en galego, en algúns dos contos de Pardo Bazán. Ás veces, as palabras intraducíveis aparecen marcadas con cursivas ou aspas, mas outras veces directamente sen ningún tipo de marcaxe estilística. A novela La Tribuna, de 1882, ofrece un rico abano de exemplos deste tipo. Xa Pardo Bazán sinalara no seu prólogo que a cuestión da lingua na novela fora para ela un motivo de reflexión. En diálogo con Galdós e Pereda, anuncia que un dos seus obxectivos ao escribir a novela fora, cito, hacer hablar a mis personajes como realmente se habla en la región de donde los saqué.
Un análise da lingua da novela, segundo a noción de hibridade poscolonial, porén non abonda, pois debemos atender aos desequilibrios de poder que rexen este hibridismo lingüístico. Esta análise, por exemplo, desenvolveu María Reimóndez no seu artigo de Luces que se publicou este ano sobre a voz das mulleres traballadoras galegas na narrativa pardo-bazaniana, segundo o coñecido artigo de Gayatri Spivak, poden falar as subalternas. Falan as subalternas galegas na narrativa pardo-bazaniana, malia aparecer en trazas da súa propia lingua. Pois a resposta é que non, porque os desequilibrios do poder entre a voz narrativa e as dos personaxes se constata a cada paso. Por exemplo, o camiño da autotransformación das traballadoras cara a concienciación política descríbese pois, como defectuoso, digamos, na medida en que a súa comprensión ou a imitación da lingua, da linguaxe política que deben usar para a súa emancipación, pois é tamén deficiente. Non? Entón, as mulleres en la tribuna pois, aparecen dicindo, por exemplo, utilizando as palabras espotismo por despotismo, descentralizar, justicia, borricadas por barricadas, etc. Non? E estes modismos híbridos tamén cumpren mesmo unha función humorística que resta seriedade ao tratamento literario do conflito laboral e social que afrontaban. Non? Explotación, condicións de traballo insalubres, etc. O uso da lingua galega como toque de verismo nun contexto ou no contexto dunha narrativa profesional de circulación estatal que vemos pois, na narrativa de Pardo Bazán, non dista moito dos mecanismos literarios que a crítica poscolonial do século XX chamou marketing the margins, non? Como comercializar os usos comerciais que teñen as marxes, non? Ou a cultura feita nas marxes. Neste ponto, a perspicacia pardo-bazaniana prefigurou de novo unha política de representación hexemónica que hoxe, por exemplo, aínda constatamos no propio uso que se fai do galego, que é o tempo anecdótico ou ecoico, mas tamén por iso ideolóxico, en series televisivas ambientadas na Galiza de ámbito estatal ou transnacional, como en Netflix, etc. Novamente, o discurso e práctica literaria pardo-bazaniana como hexemónica. Tendo todo isto en conta, que significa daquela a reivindicación de Emilia Pardo Bazán por vía do feminismo para o campo da institucionalidade cultural galega, que é un campo nacido da historización dun conflicto nacional de clase e de xénero entre a Galiza e España. Non? E para min, as repercusións deste proceso son sobre todo tres. Coloco xa para rematar estas tres cuestións pois para o debate, se queredes. En primeiro lugar, está en xogo a institucionalización dun feminismo que retira o lente da interseccionalidade. Emilia Pardo Bazán foi unha intelectual feminista, mas non o que hoxe se chamaría unha feminista interseccional. Por suposto, non se trata de atribuir nomenclaturas extemporáneas a unha pensadora que foi, como non pode ser de outro xeito, pois un suxeito do seu tempo, digamos, pero sí que deberíamos permanecer atentas a que discursos emancipadores permitimos que se lexitimen desde as institucións culturais do galeguismo. O que Pierre Bourdieu denominou capital simbólico ten a ver coa asignación de legitimidades. O capital simbólico é a forma que adoptan os distintos tipos de capital, material, cultural, etc., unha vez que son percibidos e recoñecidos como lexítimos. A legitimación do feminismo non interseccional pardo-bazaniano tería como necesario corolario, de feito xa o está a ter, a deslegitimación dos xeitos de crítica
que permanecen atentas ás outras categorías para a crítica histórica que atravesan o suxeito muller, como son, por exemplo, a clase, a raza, a discapacidade. Emilia Pardo Bazán escribiu sobre como liberar a muller do xugo do patriarcado violento e sometedor, sobre todo a muller burguesa, suxeita forzosamente a vidas de inanidade e dependencia económica indignas. Mas sabemos que Emilia Pardo Bazán escribiu tamén sobre, por suposto, mulleres rurais galegas, escribiu sobre mulleres rifeñas insurxentes nas guerras coloniais da España en Marrocos, escribiu sobre mulleres ananas nas exposicións parisinas, non, para o entretemento dos paseantes. E neste ponto, a súa perspectiva non chegaba a otorgar unha subxectividade a estes suxeitos muller. Polo tanto, pois a crítica que se seguiría centrando nestes aspectos da súa ideoloxía feminista e como se manifestaba nos seus escritos, penso que debe seguir manténdose e penso que iso está en xogo. Tería lugar tamén, de feito xa está a acontecer, a deslegitimación dunha crítica de clase ao feminismo pardobazaniano. A profesora Isabel Bourdiel, por exemplo, na súa conferencia para o Congreso Emilia Pardo Bazán 100 anos despois, que tivo lugar este outono, describía os estudos sobre Emilia Pardo Bazán que cuestionan o feminismo da autora en base tamén á súa clase social aristocrática como mecanicistas, non? Utilizaba este adxetivo. Mas, claro, a formación de clases, como sabemos, é dinámica, prodúcese a través do conflito no material e é combatida no plano simbólico. Ignorar isto sería traballar acríticamente coas categorías producidas a través deste conflicto e, por suposto, en interese do poder. A clase, como concepto, clasificación e posicionamento, é o lugar da crítica, precisamente porque sabemos que a súa deslegitimación como categoría de análise histórica representa os intereses de grupos particulares. Na institucionalización do feminismo pardobazaniano na Galiza está en xogo precisamente esta cuestión, eu acho. En terceiro e último lugar, estaría en xogo tamén a consolidación entre nós dunha teoría ahistórica a respecto do conflito político nacional, galego, español, que outorga a precaria institucionalidade cultural galega finisecular e aínda hoxe un estatus hexemónico e a posicións como a representada por Emilia Pardo Bazán nese tabuleiro o estatus de víctima ou de excluída. Este é un tropo que goza de considerável circulación no campo do hispanismo feminista angloamericano sobre Pardo Bazán, que en xeral foi artellado desde unha negación, non sei se desde un descoñecimento do conflito nacional na Galiza, cando non ás veces desde un prexuízo, digamos, metropolitano ou antirrural, incluso. Por poñer un exemplo, no libro de Margot Versteeg sobre a produción teatral de Pardo Bazán, Propuestas para reconstruir unha nación, publicado en 2019, afírmase, sen acompañar tal declaración de ningunha base empírica, que para las mujeres gallegas Galicia es frecuentemente un lugar de violencia o un sitio cerrado que restringe sus deseos. Esta afirmación aparece así tal cual, sen ningún tipo de base histórica ou sociolóxica. En paralelo, o tropo da cerrazón da filoloxía galega nacionalista, trasunto contemporáneo do galeguismo que no seu día expulsou Pardo Bazán dos mecanismos incipientes para a canonización literaria regionalista, paira sobre estudos feministas recentes sobre a autora, xerando a sensación de que o feito de ela escrever en castelán podería dar lugar a novas interpretacións
da súa literatura e, en xeral, da literatura en español na Galiza como unha literatura minorizada. Sabemos que existen intereses reais desde o poder en que se divulgue tal visión. Se lembramos, por exemplo, o convite que a Secretaría Xeral de Igualdade da Xunta de Galicia estendeu no ano 2013 a escritora Marta Rivera de la Cruz para celebrar o Día Internacional das Mulleres na Casa Rosalía, non? Se lembran aquel feito que fora amplamente criticado polas institucións culturais do país. A Fundación Rosalía desvinculárase deste acto, mas cabería preguntarnos se hoxe, cando chegamos ao final do ano 2021 e, por tanto, da rica actividade académica e conmemorativa e institucional do centenario pardo-bazaniano, que estivo inevitablemente entrelazada co debate arredor dos novos usos institucionais que se lle poderían dar ao Pazo de Meirás, pois cabería preguntarse se hoxe sería a reacción igual, non, a un acto deste tipo. Gostaría de concluir cunha última reflexión teórica a este respecto. A atribución dun valor simbólico a un feminismo que, como o pardo-bazaniano, non problematice a clase e a nación, determina novas posibilidades de intercambios económicos e simbólicos no campo da institucionalidade cultural galega. Algo que o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, entendeu perfectamente abandeirando a presentación do libro Movendo os marcos do patriarcado de Marilar Alexandre e María López Sande en Vigo. Análise política profunda do que significan tales movementos é un deber de todas nós, penso, pois como agardo poder ter argumentado moi brevemente hoxe, seguramente que tamén moi torpemente, hai moitos factores en xogo, incluído o da legitimidade da lingua galega como lingua vehicular da institucionalidade cultural galega, que sempre estivo asociada históricamente ao valor da inclusión. Moitísimas grazas. Moitas gracias a profesora Elena Migueles. Efectivamente, bueno, nas súas últimas palabras, de alguma maneira, pois eu creo que é unha moción a favor do pluralismo, non? Que manifesta pois, o ano e nomeadamente polo que nos atinxe a nós no Consello neste momento, pois esta palestra. Ten a palabra o profesor Xosé Antón Fraga. Ben, pois boas noites xa, non? Un saúdos moi cordiais aos que asisten nesta tarde de Casa Inverno en Compostela, a xente que nos sigue por streaming e os que nos poderán ver pola canle de YouTube. Bueno, quixera en primeiro lugar agradecer a sección de pensamento que me convidara para este evento, agradecer e trasladar os parabéns, non? Parabéns porque este ano en Galicia des un paradoxo bastante peculiar e é que, por unha banda, desde ámbitos pardo-bazanistas estaba continuamente facendo referencia a voces discrepantes, a voces disidentes con respecto ás súas posicións e, sin embargo, nos eventos públicos organizados ata agora, esas voces, millores, peores ou regulares, non aparecían. Entón, parecíamos con unha especie de fantasmas que non tiñamos vida propia e, afortunadamente, como digo, nesta xornada, pois se ten en conta ter un carácter un pouco plural. De feito, unha académica galega chegou a dicir en Madrid en setembro en Galicia sigue prevaleciendo la imagen de Emilia Pardo Bazán, que creó Murguía, marido de Rosalía y considerable misógino. Bien, non me vou deter no comentario de que en Madrid entenden mellor a complexidade de Emilia Pardo Bazán que en Galicia, nin tampouco me vou meter en que en Galicia estamos aducidos por Manuel Murguía. Pero o verbo prevaleciendo é importante, porque se a opinión que prevalece en Galicia é contraria a Emilio Pardo Bazán, o feito de que nas reunións de institucións públicas esa voz nunca aparecera, pois non deixa de ser un pouco sorprendente. Este ano tamén asistimos a unha especie de competición de calificativos e eloxios. Eu, cando escoitei esa intervención de María López Sández, pois me congratulei de que, efectivamente, toda personaxe ten luces e sombras, o seu ton era un ton de diálogo.
Pero non foi así, cando non é así o ton cun en contra, pois no propio libro que escribiu con María Alexandre, onde todo é lineal, non hai ninguna crítica, a menor crítica, nin nas intervencións públicas realizadas. Hoxe para min foi unha novedade. Houve unha especie de competición de eloxios donde, pois, por exemplo, un dos máis ocorridos, e hoxe, perdona, non te coñecía, Marilo, un dos máis ocorridos é a da figura poliédrica, non? Este é o menor dos poliedros que se pode facer. Claro, na linguaxe común, ter varias caras non é un eloxio. Se de alguna persona se din que ten varias... Pois os poliedros, como mínimo, teñen 4. Fíxense, poden chegar a 20, a 30. Pois non sei, é curioso, non como eloxio. Sin embargo, é unha parte que vou expoñer aquí que se refire á actividade como intelectual no escenario público e máis ben me atopo con isto. É dicir, é un plano que sí ten algunha sinuosidade, pero en realidad o que me chama a atención de Emilia Pardo Bazán, como digo, como intelectual no escenario público, é o feito de que mantivo unha notable continuidade ideolóxica e, de feito, con unha formulación bastante elemental e coherente. Eso sí, eu me vou referir a participacións, a intervencións non ficcionais. Entendo perfectamente e coincido con que no labor creativo, por suposto, está a súa ideoloxía, e xa foi comentado aquí, pero eu acoto a miña intervención a este terreo, non por ignorar que o outro é fundamental. E, bueno, vou falar un pouco de historia, porque coido que nestes debates a veces faltan datos. Non? O sea, se formulan moitas cousas, se din grandes frases, pero non está de máis traballar con un pouco de información. E a historia que eu quero contar aquí, hoxe, moi brevemente, é unha historia que transcurre ao longo de 50 anos. E nesa historia comeza en 1871, cando no Casino Carlista de Santiago, unha moza de 19 anos, iba para 20, participa asiduamente e un dos días colle, se ergue e lee este poema, que titula Brindis. Yo brindo por el rey que en el destierro guarda el honor y el brío castellano y brindo por poder en breve tiempo besar su augusta mano. Vemos que acertou dirixíndose a prosa e deixou deixar de lado a poesía, non? Como fixeron outros, non? E tal. Cal é o contexto deste poema? Estamos a poucos meses de que os carlistas, por terceira vez no século, se ergan, se subleven, armada, o sea, de forma armada, frente ao poder establecido. E para con que objetivo? Non é para unha pequena modificación política, é para volver ao antigo réxime. É dicir, é para volver a rei absoluto, estamentos, jurisdiccións especiales e inquisición. Iso é o que está defendendo o carlismo, porque pode parecer que se trata dunha opción política de matiz, non? E tal. Segundo González Ferrán, e cito textualmente, ese e outros poemas converten a señora Quiroga en poetisa oficial do carlismo galego, dio el. En todo caso, ese protagonismo non é un feito illado, sino que forma parte do intenso compromiso naquel momento de Emilia Pardo Bazán cos sectores integristas de Compostela. Non? Unha relación moi importante para a conexión que tiña naquel momento a súa familia con unha figura central que é o arcebispo de Santiago, Miguel García Cuesta. De feito, non só intervén no casino, tamén participa exactamente o 29 de maio nunha xornada da Juventud Católica de Compostela donde se fai un desagravio do Papa Pío IX que fíxense vostedes que nada máis nada menos que a República Italiana tomou Roma e lle quitou o poder temporal. Entón se reúnen para protestar todo isto. E intervén tamén aí Emilia. Quen dirixe a Juventud Católica de Santiago? O mestre escola da catedral, un coengo. Estamos falando da élite dos eclesiásticos abrumadoramente carlista en Compostela e o grupo, o Forza de Cops do arcebispo. Un par de semanas despois, a familia Pardo Bazán consigue subir de estatus e reciben, efectivamente, o título de o Papa Pío IX de conde pontificio. Como decía antes alguén na intervención, non eran aristócratas. Subiron mediante esta maneira, porque ás veces falando parece que fora algo natural. Non, surdiu así. Non foi gratis, é dicir, polo medio estuvo García Cuesta en un papel moi importante. Lembremos, José Pardo Bazán chega a Madrid como diputado polo Partido Progresista e inmediatamente, cualifiquemos como queiramos, pero vamos a falar solo de feitos, pásase a oposición, empeza a defender os intereses materiais da Iglesia, defende a unidade católica. Que significa eso? Prohibición de calquera outro culto religioso en España. Eso é o que significaba. E na última intervención nas Cortes, na única intervención das Cortes, o que fai é opoñerse co seu voto á solicitude suplicatorio
a un diputado García Cuesta polas súas relacións cos carlistas. Pero cumple a súa parte. Obviamente, pouco despois recibe o título. O 1 de xaneiro do ano 73, resolto o título, xa recibido a convalidación polo rei Amadeo I, a familia marcha de xira europea, 5 meses. Alí acuden a Xinebra, onde vive o pretendiente carlista, a raíña Margarita, e fan unha auténtica homenaxe de tipo político, non? Pero ainda máis significativo que no 74 o matrimonio Pepe Quiroga e Emilia Pardo van a Londres para recadar armas ao exército sublevado. E aí é unha incógnita que eu creo que non está aclarada, me gustaría que se resolvera, e é como non hubo sanción, porque ela ni máis ni menos que participou no auxilio á rebelión. De todo isto non vayan aos apuntes autobiográficos para conseguir detalles, porque non é unha fonte fiable, a pesar de que se sigue repetindo que aí está a biografía dela. Acaba de publicar Germán Gullón un libro de 300 e pico páxinas que acaba cos apuntes autobiográficos e dice que son absoluta sinceridade. Bueno, hai que contrastar as fontes. Rematada a experiencia do sexenio, resumo moito, ela sí que dá un paso moi importante cando inicia a restauración. Si antes xa estaba na esfera pública, agora xa o paso é definitivo. Xa vai ter un protagonismo importante, un protagonismo totalmente lexítimo, por suposto, e además con un mérito engadido. É muller. E ter protagonismo intelectual na España e na Galicia de 1876, para unha muller en un mundo de monopolio masculino, ten un mérito enorme, indiscutible. Pero ela asume ese reto. E aquí atopamos un trazo moi especial dela, que é a súa enorme e sorprendente capacidade de traballo. Fíxese, vou ser moi rápido. No ano 76, xullo, nace un fillo, que ademais explican que aleitou. En setembro está presentando os poemas e o traballo histórico para o concurso en Ourense sobre Benito Feijóo. No 76 está publicando artigos de divulgación científica en base a textos franceses. No 77 está escribindo os artigos contra o darwinismo. Estás tamén redactando a teoría do absolutismo. Que ainda máis, realmente hai momentos nos que Pardo Bazán te supera. Non o fan moitas veces, pero hai que seguir a veces a cronoloxía e dices, como é posible? Porque además está manexando bibliografía estranxeira. Esta é bibliografía francesa, non? Sobre todo. Bueno, coidamos que precisamente no estudio sobre o darwinismo, alén do seu contido, como saben, se posiciona contra o darwinismo, sobre todo o que para mí me parece importante que marca o inicio dunha forma de actuación de Pardo Bazán que repetiría en posteriores ocasións. Fixémonos, seleccionar un tema de actualidade ou polémico, consultar bibliografía francesa, é a lingua que realmente domina. O de políglota está moi ben, pero non está constatado. A lingua que domina é a lingua francesa. Fai un resumo e o divulga. Pode divulgalo en conferencias, escritos, etc. E isto faino co darwinismo, co naturalismo literario, ca novela rusa, cas teorías de Lombroso e cas teorías de John Stuart Mill, que, como dixen antes, o 80%, incluído moitas das cousas que se din que son orixinais delas, están no libro, que, por certo, calquera pode consultar, traducido ao español en Cervantes Virtual, na rede. Non é moi difícil de acceder a eles. E hai outro elemento, outro trazo peculiar dela. Non actúa como un opinante máis, sino que sempre está presente, igual que no prólogo de la tribuna, un afán de actuar como guía, como orientadora ideolóxica, unha pretensión docente. Emilia Pardo Bazán non fala, quere adoctrinar. Ou polo menos así o entendo eu. Reflexiones críticas contra o darwinismo supuxeron un paso importante cara a visualizala. Por qué? Primeiro, polo tema escollido, era un tema moi polémico. Segundo, publica en Madrid. É certo que unha revista moi peculiar, a Ciencia Cristiana era unha revista integrista onde non escribían científicos, pero bueno, vamos deixar eso de pasada. En 1877 comezou a redacción dunha monografía, Teoría del absolutismo. É un proxecto ambiciosísimo, non? Sorprendente relativamente, porque esa é a personalidade de Emilia Pardo Bazán. Se enfrenta realmente a retos moi importantes, non? Pretendía ni máis ni menos que poñer ao día o absolutismo, é dicir, mirar o futuro partindo dun pasado que xa estaba superado na maioría dos países europeos e que defendían os pensadores tradicionalistas. Cando falamos de pensadores tradicionalistas, falamos antirrevolución francesa, porque ese é exactamente o que estamos falando. Partía de que a autoridade recibe de Deus o seu poder e este poder non pode ser recortado. Isto é moi importante porque é unha idea que vai manter ata que morra, non a vai mudar. É dicir, non había espacio nesta formulación
para o concepto clave da modernidade política contemporánea, que é a soberanía popular. É dicir, o único soberano é o monarca. E iso vai defender ao longo de toda a súa vida. Non hai espacio para outra alternativa. Por lo tanto, por suposto, como pasaba na entrevista esa que citou a profesora García Negro, etc., ela non entende a igualdade política, está en contra completamente. Está en contra de calquer tipo de modelo. En todo caso, que se alienta na posición desta Pardo Bazán, da que se chama tamén indómita, é que permanecería nela sempre plena a fidelidade a dous elementos clave desa alternativa, o trono e o altar. E compre non facer anacronismos. Non estamos falando dun altar pós-Concilio II, Vaticano II, estamos falando de Trento. Estamos falando dunha iglesia arcaica que estaba absolutamente introducida no ensino e nos costumes. E estamos falando dun trono que para ele era un trono absoluto, con ningún tipo de control, nada que ver, ni siquiera con monarquía da Restauración, en absoluto, se falaba deso. Iso nunca o modificou ao longo da súa vida. Neste panorama, as primeiras intervencións públicas de Pardo Bazán, o seu enemigo ideolóxico explícito foi sin matices o liberalismo. E digo sin matices porque o liberalismo que ela trata de maneira xenérica era moi variado. Iba desde o liberalismo conservador hasta os republicanos, non, ela o trata en bloque. Non? Hai unha cuestión que é importante, que o liberalismo, aparte de encontrar en Pardo Bazán unha opositora, tamén era algo que iba en contra dos seus intereses materiais. Pardo Bazán vivía dos foros dunha institución medieval, de 11 propiedades da familia onde traballaba xente para ela. O mito de que da autosuficiencia por escribir é un mito, como se demostrou en unha publicación reciente. No momento de máxima retribución por ingresos de escribir, 3/4 partes dos seus ingresos procedían do traballo das nosas bisaboas. Esa é a realidade. E isto parece que aos pardobazanistas lles incomoda, casi nunca se fala desto. Casi nunca se fala desto. Eu me quedei sorprendido cando este verán, por exemplo, Rosa Neiros, que acaba de estar aquí porque traballa o Consello de Cultura Galega, publicou un artigo moi sinxelo, moi asequible, non? O sea, cal é o título? As levadoras de Meirás. Entón, ela conta a historia da súa avoa, que estaban ali en Meirás, había unha propiedade que era da familia de Pardo Bazán, e fala dunha realidade histórica, algo que parece que non é como moi adecuado falar, non? Temos que tratar a Pardo Bazán como unha especie de espírito puro, alén da sociedade e do contexto social. 1885. Bueno, nos anos 80, Pardo Bazán dá un salto importante de cara ao público. O sea, deixa de escribir, é unha persona moi inteligente e deixa de escribir só os medios integristas e entende que quere chegar a unha audiencia máis amplia. Non cambia o perfil ideolóxico, pero se dirixe, por exemplo, na época, al imparcial, a un público conservador, liberal, tal. E no torreo político, bueno, ele identificouse con o nacionalismo español en reiteradas ocasións. Isto non é nada valorativo, é unha definición dela. Ela se declarou española rabiosa, son palabras súas, non é ninguna cualificación. E expresou a súa preocupación polo futuro da patria asediada, segundo ela, por dous retos. O regionalismo, é dicir, a posta en cuestión da unión dunha España unida e centralista, e a perda da posición colonial. Lembremos que o debate sobre a cuestión nacional española estaba entre élite política e cultural daqueles anos. Eu, por facer moi breve as referencias, hai un discurso fundamental. Antonio Cánovas del Castillo, 1882, novembro, no Ateneo de Madrid, hai el discurso a la nación, donde un conservador liberal, el sí, non Emilia Pardo Bazán, que cree na soberanía nacional en que sea restringida, dice, esa soberanía, cuidado, cando falemos da nación non se pode tocar. A nación é absolutamente intocable. Quen coincide con el? Emilio Castelar, que ese mismo o ano seguinte vai ler a resposta a Víctor Balaguer na Real Academia, donde fala de literaturas regionales e fala nuns termos que son casi idénticos aos que pouco despois pronunciaría Pardo Bazán na súa intervención na Coruña. Realmente, no campo dos liberais progresistas había bastante variación con respecto ao tema nacional. Estaba, por unha banda, algúns que tienen unha visión unitaria, como Núñez de Arce, outros que consideraban que se podía haber unha certa descentralización de tipo autonómico, federativa, e logo estaba Emilio Castelar. Emilio Castelar era centralista e unitario, por iso foi ao acto de Coruña, claro. Non é casualidade, coñeceuno, soubo como era a súa posición e tal, non?
A cuestión nacional ocupou un lugar relevante no primeiro discurso público de Pardo Bazán. Suliño isto, primeiro discurso público, estamos falando de presencia pública. O primeiro discurso que pronuncia o 2 de setembro do ano 85 no Circo Artesáns da Coruña, co gallo da suposta homenaxe á escritora Rosalía de Castro. Morreu o 15 de xullo en Padrón, 6 días despois, só 6 días despois, xa a Reunión Recreativa e Instructiva Artesanos xa organiza o acto e xa se fala de que o preside Castelar. Ao final non o presidiu, pero ese é outro tema. Na intervención, Pardo Bazán falou de 3 cuestións, de Rosalía de Castro, da literatura galega e do regionalismo. E, curiosamente, ou non curiosamente, achegouse aos 3 dun xeito bastante similar. Primeiro, recoñeceu a súa existencia. Segundo, otorgolles un certo valor, pero inmediatamente restrinxiu o papel limitando na súa natureza e proxección. É dicir, realizou unha especie de encapsulado intelectual, unha regulación que impedía na práctica un recoñecemento e desenvolvemento pleno. No caso de Rosalía, Pardo Bazán reduciu o mérito dunha escritora a que non prestara antes ninguna atención pública, a pesar de que ora organiza un homenaxe, a cantares gallegos, onde actuaba como receptora femenina do sentir popular. Unha formulación que suliñaba obxectivamente as limitacións artísticas de Rosalía. É sorprendente, se lle fai un homenaxe para decir cales son as súas limitacións artísticas. Evidentemente que hai unha utilización. O tema central da intervención de Pardo Bazán foi a poesía regional gallega. Sobre esa cuestión xa se manifestara na Revista de Galicia, donde ignorou a Follas Novas, Masina Filla Espuria, en coherencia ca posición que Pardo asinaba a literatura en galego, limitada ao mundo da lírica popular, eso era o que ela entendía. O que reiterou no discurso do ano 85, unha situación tamén similar para o idioma galego, pois como dixo o profesor Enrique Monteagudo, todo o máis concede esa posibilidade de pervivencia do idioma subalterno nunha situación de diglosia reforzada. Pardo Bazán, nese acto, estableceu o canon da literatura regional, que situaba como puente que enlaza las letras cultas con la poesía y el arte del pueblo, o sea, para a novelista, pola súa propia natureza, esa literatura era considerada un subxénero femenino primitivo e rústico. Son palabras da colega, a profesora Migueles, que acaba de falar. A profesora Migueles tamén se referiu a teoría postnacional, non pensaba falar deso, de Joseba Gabilondo. Bueno, está ben a teoría postnacional de Joseba Gabilondo, igual hai que tratarla no debate. Eu que a veces observo, e tamén no caso do artigo que, bueno, lín a este autor, é que a veces hai moitas formulacións teóricas e pouco coñecemento histórico. É dicir, a verdade, hai detalles que se contan sobre a colaboración de Mira Pardo Bazán con Rosalía, caracterización do que pasou no ano 85, que se Mira Pardo Bazán doou a Casa de Tabernas, non sei, está ben construir teorías, pero hai que partir de feitos. Despois podemos interpretar como queiramos, non? Volvo ao rego. Esa concepción de Pardo Bazán en 1875 da creación literaria en galego explica, sin necesidade de especulacións que a veces se realizan, por que non quixo utilizar o idioma propio do país na súa produción. Ela decía, está restringido ao ámbito da literatura lírica popular, además non me gusta, o explicou ela, o dixo, porque iba a escribir en galego. É que non hai que buscarlle voltas en este sentido. Entón, seguir falando, falar a alguén de que se lle excluiu, autoexcluíuse. É dicir, buscou outro camiño, de maneira plena e voluntaria. É dicir, non ten sentido seguir con este tipo de debate. Claro, cuestionar a capacidade creativa en ámbitos cultos de Rosalía, encapsular as literaturas regionales nun acto de homenaxe á escritora de Padrón, xustifica obxectivamente, entre outras cousas, as críticas que recibe Pardo Bazán por ese comportamento. Hai autores que non perciben menosprecio a Rosalía, mas os datos están aí. E eu particularmente coincido plenamente co que di a profesora García Negro, non? A valoración de Rosalía de Castro da súa obra e da súa persona roza o delito intelectual. E creo que é bastante temperada esta opinión, porque realmente, analizados os feitos, alén de posicionamientos ideolóxicos, aquelo foi un auténtico escándalo intelectual. Por outra banda, a posición que Pardo Bazán expresou en setembro do 85 sobre a literatura escrita en galego non constituía unha novedade, era unha consecuencia lóxica do seu labor a frente á Revista de Galicia e compre suliñado de folclore galego. Un proxecto conservacionista ben diferente ao que daría lugar á Real Academia Galega. Por se había algunha dúbida,
a edición das atas de folclore galego están con unhas fintas cas bandeira española para que non haberá dúbidas de cal era a referencia ideolóxica, non? O digo porque é unha anécdota, pero que revela bastante. Volvendo ao tema do regionalismo, Pardo Bazán alertou no seu discurso dos perigos políticos derivados da reivindicación cultural regional. O seu rexeitamento ao movimento regionalista foi total no plano político. No terreo cultural observeuno con desconfianza e con descendencia, sempre inqueda pola proxección política. Isto non recoñeceu na propia Isabel Burdiel, non no libro sobre Pardo Bazán, sino unha intervención sobre Irmandades da Fala. Emilia Pardo Bazán estaba empeñada na construcción dunha nación e dunha lengua, la española, e advirtió que las literaturas regionales podían convertirse en complicaciones para su proyecto nacional. Efectivamente, coa súa intervención no 85, ela fixaba de forma solene a súa posición ante esas complicacións. O seu era un proxecto contrario ao expresado polos impulsores do rexurdimento galego e esa é a clave do desencontro. Despois están aspectos persoais, que se levaba ben, que se me chamaron isto, que se isto, que se outro, pero que hai un desencontro de proxectos. E non nos podemos deturpar isto con outro tipo de debates un pouco como de salsa rosa, non? O que hai son dous proxectos diferentes, lexítimos, pero diferentes, que entran en contradicción. Pardo Bazán coincidía con Castelar na consideración da nación española como unha unidade orgánica, natural e indiscutible, e los regionalismos como respetables expresión de una diversidad cultural, pero con claras limitaciones. Y esta es la clave, sin opción de proxección política. Esa pintoresca, como dixo ela, pintoresca diversidade de almas que hai en los componentes de la nacionalidade española, é como chamou ela, non sei se o que lle leva a dicir a profesora Marisa Sotelo, que falaba dun regionalismo afectivo. A min o que me lembra é a certas prácticas e concepcións do franquismo. E poden pensar que estou exagerando. O profesor Núñez Seixa, catedrático de Historia Contemporánea, acaba de publicar no ano 2020 Imperios e danzas, as Españas plurais do franquismo, e nos lembra ali como certa diversidade cultural, os gaiteiros despois dos consellos de ministros en Meirás, coros e danzas, etc. É dicir, esa consideración da diversidade cultural galega, por falar de Galicia, estaba no franquismo. E todos, bueno, todos non, cada un sodes máis novos, pero vivimos cousas desas, non? Como vivía. Entón, recoñecer esa diversidade cultural, home, é casi como recoñecer que existe o ceo, non? Que existe a terra, é evidente. Eso debe de levar algo máis, en fin, non sei. Me interesa moito suliñar isto que vou dicir ahora. A mesma persona que rexeitara o pensamento de Darwin, reflexións contra o darwinismo, utilizou unha versión do darwinismo social para justificar as súas teses sobre rexións, linguas, literaturas que cualificaba de superadas. Fixo de xeito moderado un acto da Coruña. Isto tamén é moi importante. Cando fala na Coruña, fai unha leve alusión. Pero non sei se sabedes que logo o escrito que sale 3 anos despois está ampliado e modificado. E aí na escrita é onde casi sempre se ve realmente o que ela quere decir. E aí fala de atavismos, de lei del progreso, que hai que aceptar as victorias dunha lengua sobre outras, etc. etc. E noutro escenario, en outro momento, no libro sobre la novela da Revolución en Rusia, xa fora de mi tierra, colle e dice: as literaturas regionales son de suyo reaccionarias, e ela sabía o que era ser reaccionario, xa que representan unha protesta del individualismo de raza contra as nacionalidades triunfadoras, darwinismo social. Na mesma liña, en 1909, falando en La Nación, dice: os regionalismos periféricos son unha reacción tradicionalista contra española. É dicir, aí bota man do darwinismo social. Non bota man cando fala de Darwin. Por qué? Pois porque Darwin está proscrito pola Igrexa Española. Evidente, claro. É dicir, a que lle concedeu o título pontificio á familia. Ese actuar que acabo de indicar leva a comentar o seu perfil comunicativo público. E estou falando desto, non da súa presencia pública. Con dous trazos dela. Un uso parcial, sesgado, sectario de argumentos. É dicir, ela aplica o darwinismo social á lingua galega, á literatura galega, ao regionalismo. Pero non aplica a súa clase social ni a súa patria. É dicir, a súa clase social vencida históricamente pola Revolución Francesa, non. A súa patria que está en plena decadencia pola caída das colonias, por ocupar un posto en un rincón da historia, neses casos non dice, bueno, é que triunfan as nacións poderosas, España que se separe e a miña clase social que deixe lugar á burguesía. Aí non. Aí defende esa posición, o cual é un uso claramente sesgado.
E logo, canto a fórmula de comunicación que escolle, sempre fai unha hábil selección de escenarios para trasladar mensaxes diferentes. Podía poñer moitos exemplos, co cual me foi moita gracia o mito ese de que falaba o que pensaba, como ella decía, mi franco hablar y mi absoluto desinterés. O sea, franco hablar e absoluto desinterés. O mito de persona indómita que falaba según lle viña con total franqueza. Escollía con gran precisión e habilidade os escenarios. O que fixo coa novela da Revolución Rusa é paradigmático. En Madrid, o que diga, cos amigos revolucionarios rusos en París, teceu un tipo de argumento. Logo, os traicionou no texto que rematou escribindo. No discurso que pronunciou en Madrid nas 3 conferencias, dixo unhas cousas. Quitou a parte política e logo no escrito fixou a parte política que poderemos comentar. É dicir, había tal. Ao que iba, no ano 85, co discurso que realiza en Coruña, de alguna forma realiza a súa despedida intelectual de Galicia. É dicir, ela desconecta, é dicir, se dirixe a outro escenario público, non? Que é tal. Bueno, vou a saltar algunha cousa. Vale. En 1888 deixou o carlismo militante, foi a visitar efectivamente a Carlos VII, a Venecia, ali se desfixo en eloxios, ali falou de majestad varonil que trasciende al espírito, dixo que o deixaba, mudou no terreo político por pragmatismo, mas non no ideolóxico, porque siguió falando de gobernación non por hombres políticos de partidos, sino por instituciones fuertes capaces de hacer una hombrada, si a mano viene. El pragmatismo dela tiña que ver con que os carlistas levaban perdidas 3 guerras e a solución de futuro pues era bastante complicada, non? De todas maneiras, podemos cuestionar o seu abandono do absolutismo se, por exemplo, leemos o que dicía antes, a novela e a revolución en Rusia, donde fai unha exaltación do absolutismo farista. Antes María López Sandes me explicaba que era unha cuestión retórica. Home, nadie lle obligaba a dedicarlle 100 e pico de páxinas a dicir que en Rusia o farismo era o réxime ideal, que los habitantes que allí había amaban al zar, que los labregos rusos no están contaminados por la civilización occidental, e que, etcétera, etcétera. Nadie lle obrigaba, é algo que ela pensaba e que non está tratado. Do feminismo non falo porque xa se tratou, non? Vou rematando no último apartado. Mis afanes son rehacer a España como nación. A reflexión sobre a crise nacional española colleu un novo pulo nela a raíz dos feitos históricos que levarían a perda das derradeiras colonias americanas, non? Ela participou, como outros sectores, como outros autores, alrededor do tema resenacionista. Ten o mérito de que foi unha ou das poucas mulleres que participou. Reiterou algunhas reflexións que presentaran anos anteriores, non? Protestas bastante xenéricas, centradas no tema da educación, sin crítica ás institucións tradicionais e sin propoñer modificacións estruturais. Fixadevos, se nun momento anterior ela asignaba ao absolutismo 2 virtudes. Unha, controlar de forma autoritaria os conflitos sociales. 2, crear patria. Eso ahora yo traslada ao proxecto de nación. Para ela, España, como proxecto nacional, debe cumplir eso. Porque algo que lle preocupaba a toda a élite conservadora era o acceso das masas, o que eles chamaban masas, é dicir, fora das élites, non? A esfera pública. Bueno, a este tema aludiu en diversos escritos. No ano 93, en Teatro Crítico, o que fai é expresar a súa nostalgia do pasado imperial, lamentando as dificultades que ten España para ser unha potencia colonial en México. Non podemos guerrear ni contra el RIF, non? Despois, pronunciou varias conferencias, non vou facer referencia a elas, en París, no Ateneo de Valencia, etc. Si vou comentar que no caso do Ateneo nos Xogos Florales de Ourense incorporou unha novedade, non? Que reclamou explícitamente a chegada dun ditador, dun home providencial. O sea, seguía a seducila a vontade superior e única como reitora da sociedade, como cando era unha militante carlista ou no momento de deixalo e reclamar unha hombrada. É verdad que non foi a única. Joaquín Costa tamén reclamaba un cirurxián de ferro. Pero hai diferencias. Joaquín Costa non excluía o altar e o trono da crítica que realizaba naquel tempo e mesmo estaba aberto a formulacións como a da República.
Unha das características permanentes na análise de Emilia Pardo Bazán foi a crítica ao sistema político da restauración e tiña razóns obxectivas para facelo. O que pasa que, por exemplo, cando a critica na memoria sobre oligarquía e caciquismo de Costa, claro, a súa credibilidade se perde no momento en que nos dice el caciquismo solo desaparece cando reina el monarca con imperio ilimitado. É dicir, de novo, a chamada ao rei absoluto, ao rei autoritario. E por rematar no plano material, en 1909 asina, efectivamente, contra a lei antiforos de Alfredo Vicente. Bueno, ela se presentou diante da opinión pública como unha intelectual neutral, independiente e representante dunha suposta continuidade nacional española co liberalismo que trataba como un produto alleo ás esencias patrias viñera a alterar. Ese virus estrano favoreceu, segundo ela, movimentos regionais, a mala administración, a perda das colonias, a irrupción política das masas e a desigualdade das mulleres. A súa concepción do mundo, que mantuvo todo o día, presenta coincidencias con aqueles pensadores europeos que se negaron a aceptar a Revolución Francesa no século XIX e se aliaron con iniciativas autoritarias de dereitas no primeiro tercio do século XX. E si, remato con unha pregunta, non? A excelencia literaria, sin dúbida, de Emilia Pardo Bazán, os seus pronunciamentos feministas tamén que merecen reconhecimento, deben nos levar aos demócratas de hoxe a ignorar ese preocupante parentesco ideolóxico. Moitas gracias. Moitas gracias, profesor Fraga. Pois efectivamente temos, me parece que moi pouco tempo, canto? Hasta as 8 minutos, temos exactamente 10 minutos. 11, pero a 54 vamos tal. Pois entón, se hai algunha palabra, por favor. Sí, no. Si podemos... A primeira cuestión os primeiros comentos son para a intervención da profesora Elena Miguel. Por favor, perdón, profesora García, profesora Miguel, por favor, prenda a cámara para poder incorporarse ao debate, si é tan amable. Sí. Estamos, sí. Sí, pois dicía que eu coincido co profesor Fraga, até polo menos onde coñezo, que coido que a Gabilondo faltalle moito coñecemento do 19 galego e da historia da Galiza. En segundo lugar, tamén coido que a profesora e autora da tan celebrada biografía sobre Pardo Bazán, Isabel Burdiel, coido que a súa crítica a posicións en concreto como as que eu defendín e defendo a respecto do feminismo non é únicamente por clase social, pola categoría clase social, senón claramente a respecto da categoría Galiza, a respecto da nación galega. Logo, quería comentar tamén, se o ten a ben contrastar a profesora Migueles, que en absoluto houve expulsión de Emilia Pardo Bazán por parte do galeguismo clásico, claro, absolutamente todo o contrario. Ramón Vilar Ponte en Santiago, despois en Madrid, pois organizando a protesta por Antón Vilar Ponte en La Voz de Galicia, pois por moito que despois sí que elaborou, escreveu un artigo crítico. A 54 vamos tal. Pois entón, se hai algunha palabra, por favor. Non sei se que os coitaría, Non. Escoitaches, Elena, sí? Sí, sen problema ningún. Todo. Perfecto, moi ben. Sí, dicía que entón todo foron, en todo caso, honras, e aí pois estaba citando Antón Vilar Ponte, por moito que despois fixo a crítica razoada de unha posición sectaria de Dona Emilia, absolutamente a respecto da arte galega e de como para nada ela consentía en que pudese haber unha arte plástica nacional galega en absoluto,
pero aí estivo antes e estivo Ramón Vilar Ponte, como citei, mesmo, en fin, poderíamos dicir moitos exemplos. Mais, se me permite, para a profesora Migueles tiña unha pregunta e é os andalucismos de certas obras de Dona Emilia, Doña Milagros, por exemplo, entendendo por andalucismos, español adaptado claramente a esa versión de fala. Teñen o mesmo valor, esta sería a pregunta, teñen o mesmo valor que os que ela denomina modismos ou dialecto a respecto do galego? Esta sería a pregunta. E ao profesor Fraga, tamén, como concordo plenamente co esquelete e o desenvolvemento argumental da súa intervención, pois a pregunta é cal é a respecto de Darwin e da súa teoría, cal é o núcleo directo de contraposición, de contravención por parte de Dona Emilia? Pois, por favor, profesora Migueles, brevemente, porque temos 5 moi minutos. brevemente. Obrigada, se me escoitades vou adiante entón. Obrigada, María Pilar. Sí, a ver, a representación, por exemplo, do suxeito andaluz, pois, por exemplo, en Pacheco, en Insolación, tense estudado moitas veces pois como unha técnica tamén orientalizante, non? Que Pardo Bazán exerce pois na propia caracterización dese personaxe, pois con todos os trazos estereotípicos tamén da subalternidade andaluza. É obvio que para o caso galego, para alén de, como sabemos, orientalizar os suxeitos rurais galegos, etc., ela era ben consciente do potencial político do emerxente regionalismo, senón pois non se tería referido, por exemplo, pois na palestra da homenaxe a Rosalía coa propia palabra separatismo, non? Entón, técnicas orientalizantes, subalternizantes, na narrativa de Pardo Bazán hai moitísimas para, digamos, todas as identidades non españolas do Estado, digamos, mas na cuestión política ela obviamente traballou e ideoloxizou a contra do potencial político dos regionalismos. Moitas gracias, profesor Fraga. Sí, bueno, vamos a ver, no tema de Darwin, básicamente, como expliquei antes, ela o que fai é recurrir a autores franceses, é dicir, no caso de darwinismo a un científico francés, Catrofages, e que o que tentan de refutar de alguna forma ou cuestionar as teorías de Darwin. Vamos a ver, a teoría de evolución, claro, non é algo que ti de maneira automática, como unha especie de experimento, podas demostrar. É dicir, é unha cuestión que a evolución non está funcionando e ti ves como evoluciona un ser vivo no momento, require un proceso de moito tempo e require outro tipo de análisis. O que fai Darwin é explicar de maneira razonable, ¿no?, todo un conxunto de cambios que se producen nos seres vivos e dar un armazón teórico que nos permite entender esa diversidade da vida e a sucesión de faunas e floras que en outros términos non tiña ningún tipo de explicación, como non fose a do diluvio universal, 24 catástrofes sucesivas, etc. Tal. Ora, probas evidentes desde o punto de vista de vivir a evolución en vivo e en directo, eso non se podía dar. Pero, de todas maneiras, nas décadas seguintes, cando, sobre todo, ca aportación da xenética se puido, a principios do século XX, demostrar que, efectivamente, que ese foi un paso moi importante, non? Que o darwinismo tiña unha sólida base científica, Pardo Bazán non dixo sí, non había razóns, pero vese o que as hai. Nunca se pronunciou públicamente comprensiva co darwinismo, porque nunca se pronunciou públicamente a prol de nada
que fose en contra da doutrina oficial da Igrexa. A ver se nos entendemos. Entonces, pero, como decía, o que a mí me parece, non sei se escandaloso, pero oportunista, é que utilizaba o darwinismo social cando lle interesaba. E aínda en 1902 botaba a man de Benjamin Keith, que é un pensador darwinista social, que falaba da expansión dos imperios en base á forza en clave darwinista. Entón, claro, se alguén utiliza o darwinismo no contexto que ela lle interesa, pois entonces, polo menos recoñece que esa teoría debe ter algún tipo de base, non? E ela, como te digo, pois non, en ese punto, era recollía, é dicir, era unha persona sumamente inteligente, con unha gran capacidade de comprensión, pero foi o mesmo que fixo con outro tipo de temas, non? Que as teorías de Lombroso, outro tal, que recollía, facía unha síntesis, e efectivamente, no seu momento, non? Cando publicou, pois bueno, era unha exposición razonada desas teorías de certos sectores franceses contra evolucionistas, non? Pois moitísimas Que o gracias. libro apareceu tal día como hoxe do ano 59. Sí, este ano imos cumplir, e non sei se se fai algún efeméride, 150 anos de que Darwin publicou a orixe do ser humano, non? O sea, que tampouco é ninguna broma, porque aínda que xa el presentaba na orixe das especies esa posibilidad, e xa Pardo Bazán cuestionaba nos seus artigos o feito de que a orixe, eso daquello, non seremos dioses, pero tampouco somos bestias, non? Que é un argumento un pouco así elemental e tal, pois tal ano como hoxe, hai 150, pois Darwin presentaba esa cuestión, non? Bueno, pois moitísimas gracias a Elena Miguélez, a Xosé Antón Fraga, a todas e todos vos, a sección de pensamento da Consello da Cultura Galega, coordinada por Carme Adán. Bueno, pois non dá tempo para máis, queda nada máis que un minuto, só pensar algo que é presente, porque estábamos falando un pouco de pasado, non? Pero algo que é presente e que mencionaron tanto o profesor Fraga como a profesora Miguélez ao longo das súas intervencións, non? Cal é realmente a pegada de Emilia Pardo Bazán na propia construción da nación española neste momento e por que ese unionismo do que falaba a profesora Miguélez terma agora non por facer quizá mellor de Emilia Pardo Bazán incluso en contra non dos seus propios analistas ou sucesores ou historiadores, pois facer ese tótem, no, digamos, dun segundo unionismo que se conecta tamén con esa suposte, desde o meu punto de vista, e creo que desde o punto de vista de calquera que pense con normalidade, falsa minorización da lingua e da cultura española no contexto galego. Creo que son cuestións importantes, que son cuestións que forman parte do presente e cuestións que, non sei se estades de acordo comigo, é moi difícil sermos neutrais. Nada máis, moitas gracias. Bueno, pues nada. Obrigada. Boa noite. Boa noite. Como se di boa noite en galés, Elena? Non está. Moi ben, non está. Moi ben. Obrigado, Talaguiño.